Burdeos, 1556. Mentres numerosas guerras relixiosas asexaban Europa, nace na familia Lestonac unha rapaza chamada Xoana. Dende moi cativa, pregúntase por que o seu irmán e ela son educados de forma distinta. Xoana ten dúbidas sobre a súa vocación, pero finalmente casa con Gastón de Montferrand en 1573 e van vivir ao castelo de Landirás. Alí forman unha familia e crían os seus fillos. Xoana presta especial atención á súa educación. En 1592, Xoana sente profundamente a morte do seu tío Miguel de Montaigne. El fora un gran referente na súa formación e, sen dúbida, deixou unha gran pegada na forma de ver o mundo da súa sobrina. Xoana ten que afrontar, poucos anos despois, a morte de seu marido e o seu fillo Pedro. Nese mesmo tempo, ve como os seus fillos casan e deciden facerse monxas. Pouco despois, Xoana escoita a chamada de Xesús que lle di: «Procura manter a chama que acendín no teu corazón», así que decide facerse relixiosa entrando no convento das Fuldenses. A súa vida no convento é realmente dura e cae gravemente enferma. Por isto, decide regresar á súa casa para recuperarse. De novo en Burdeos, e coa chegada da peste, Xoana adica o seu tempo a coidar enfermos, e algunhas mozas da cidade a admiran por estas accións. Xoana sente de novo a voz de Deus e decide comezar, con esas admiradoras, a súa obra. Desexan centrarse na educación das mozas, algo que lle preocupara dende ben nova. Despois de moitos problemas, en 1607 o Papa aproba a orde da Compañía de María a Nosa Señora. Pouco tempo despois fundan a primeira escola en Burdeos e organizan a primeira procesión da festa da Nena María. Pasan os anos e a compañía abre novas escolas para nenas. Xoana, xa moi maior, escribe a Constitución da Compañía de María para deixar marcado o futuro da súa obra. Pouco tempo despois de rematalo, Xoana morre en Burdeos. Pero este non é máis que o comezo dunha longa historia, xa que as relixiosas da compañía abren novas escolas e en 1759 chegan a Santiago para fundar unha casa, que hoxe é o noso colexio.